dos medios de comunicación. Comenzamos cando vostedes me digan, cando estemos preparados. Sí, podemos, sí. Pois gracias, como sempre, por asistir a esta rolda de prensa coa que pechamos unha semana dun pleno que nos deixou momentos para a historia. Lamentablemente, non por ser históricos dun xeito positivo, senón por converterse nunha humillación histórica para Galicia. Escoitar a BNG da señora Pontón falar de lealdade, de defensa do territorio e de soberanía e, sobre todo, dando lección sobre o valor da palabra foi, de verdade, ademais dun espectáculo lamentable, unha auténtica vergonza. Este Parlamento, por unanimidade, aprobou un acordo de país, un acordo blindado por absolutamente todos os grupos parlamentarios, por todos. Un texto sólido, consensuado e sen fisuras para exixir a Madrid o que por dereito nos corresponde, a transferencia da P9 a Galicia libre e gratuita. Puxémonos de acordo aquí para ir cunha soa voz e defender xuntos os intereses dos galegos en Madrid. Pero o documento que ven de volta nada ten que ver co documento que pactamos. Non é o texto de Galicia. É unha rendición en toda regla de quen presume ser fiel e firme defensor dos intereses das galegas e dos galegos. Como se pode ter a dignidade tan frágil e a cara tan dura? O texto que se votou no Congreso esta semana é o acordo triturado ao 95% deste Parlamento. E, aínda así, sacan peito. E eu pregúntome, de que? De validar un texto que ven cunha factura de preto de 4.000 millóns de euros que deberemos pagar os galegos? Como se pode ter o descaro de cualificar de avance histórico o que só se pode definir como a maior traizón a Galicia? Ao BNG non lle valía o texto redactado polos representantes lexítimos dos galegos, pero si lle vale un texto mutilado, editado polo goberno de Pedro Sánchez. BNG e PSDG asumen que os galegos non sabemos redactar e que para conseguir os obxectivos que acordamos por unanimidade precisamos que o Estado elabore un texto alternativo no que hai que cambiar todo para que todo continúe dicindo exactamente o mesmo. É simplemente ridículo. Se socialistas e nacionalistas galegos queren asumir a súa incapacidade para redactar un texto legal, pois están no seu dereito. Pero o Partido Popular de Galicia, e creo que a inmensa maioría dos galegos, nos consideramos sobradamente capaces para expresar de maneira clara e coherente as condicións nas que exiximos o traspaso da AP9. E por iso, nin imos aceptar ningunha lección de quen cambia o consenso de Galicia pola sumisa obediencia a Madrid, nin imos aceptar leccións de comprensión lectora de quen se recoñece incapaz de defender un texto escrito de puño e letra por Galicia. Na outra cara da moeda, temos a boa noticia da semana. Vimos de aprobar o ditame da Comisión non permanente de estudo para o seguimento de políticas relativas á discapacidade e elaboración das novas propostas a prol da integración das persoas con discapacidade. Un documento que supón un fito trascendental. Despois de 16 anos e 4 legislaturas e unha actualización integral, hoxe saldamos unha débeda histórica coas asociacións e as entidades da discapacidade en Galicia. A súa elaboración estuvo marcada por un alto nivel de consenso entre os grupos parlamentarios e pola incorporación das achegas de entidades sociais e do movimento asociativo da discapacidade que constitúen o verdadeiro motor deste cambio. Non estamos ante un punto final, ni moito menos. Continuamos un camiño imprescindible, unha visión estratégica co horizonte 2030 apoiada nos seguintes piares. Primeiro, na integración integral e áxil. Imos reducir os tempos de espera, simplificar o recoñecemento da discapacidade e ampliar a rede de atención temperá. En segundo lugar, na vida independente, impulsando a figura do asistente persoal como garantía dunha vida independente e multiplicando as oportunidades laborais mediante a economía social. Terceiro, na accesibilidade e na eliminación de barreiras, garantindo a accesibilidade universal en espacios, servicios, información e comunicación.
Cuarto, cunha educación inclusiva, mellorando a atención do alumnado con necesidades específicas. Quinto, na sanidade accesible e centrada nas persoas, adaptando servicios e procesos ás necesidades e incluindo formación específica ao persoal sanitario. E sexto, na igualdade na loita contra a violencia de xénero, co foco na protección das mulleres con discapacidade que sufren unha dobre discriminación con recursos específicos e protocolos firmes na loita contra a violencia de xénero. Galicia conta, por fin, cunha folla de ruta moderna e exixente coa que queremos transformar a sociedade por completo para acadar nela unha verdadeira inclusión das persoas con discapacidade. E con esa mesma vocación de defender os intereses e os recursos de todos os galegos, aproveito tamén para informarlles que onte remataba o prazo para que os grupos parlamentarios propuxésemos un plan de traballo para a Comisión Especial sobre a reforma do sistema de financiamento autonómico, orientado a actualizar e así completar os pasos xa dados na pasada legislatura. A iniciativa do Grupo Popular inclúe a análise da documentación técnica e institucional máis recente, solicitamos a aportación de 14 novos informes e a comparecencia de expertos de recoñecido prestixio e responsables públicos. Un total de 4 comparecentes é o que propón o Partido Popular de Galicia. Entendemos que as súas achegas sobre as novidades que se teñen producido poderían contribuir á elaboración dun ditame que permita definir unha posición común de Galicia na defensa dun modelo de financiamento máis xusto que a proposta de reforma impulsada polo Goberno Central. Creo que esta proposta que realizamos contrasta cos 7 comparecentes nomeados polo BNG, que tamén contempla a posibilidade de que simplemente se limiten a facer achegas sobre as manifestacións anteriormente realizadas nas súas comparecencias, e pola súa banda, os socialistas de Galicia propoñen unha lista de máis de 30 comparecentes. Semella que están máis interesados en prolongar artificialmente os traballos da Comisión que en alcanzar un ditame útil para Galicia. E recórdolles que o obxectivo nunca foi outro que reforzar a posición de Galicia na defensa dun sistema que garanta os recursos necesarios para prestar servicios públicos de calidade e que evite privilexios territoriais incompatibles cos principios de igualdade e solidaridade entre comunidades, territorios e cidadáns. E xa para terminar, gustaríame facer unha pequena mención ao que para min xa é o colmo dos disparates que nos brinda un membro do goberno de Pedro Sánchez. Desta volta, a desafortunada aportación ven por parte da ministra de Ciencia, Diana Morán, encargada de superar todos os límites do ridículo ao recorrer a delirantes teorías conspiranoicas para blindar de xeito desesperado ao expresidente José Luis Rodríguez Zapatero. Nun xiro de guión digno dunha mala película de espías, preténdenos convencer de que por orde directa do presidente dos Estados Unidos, non da Interpol, quen foi en realidade quen emitiu esa orde, pois parece ser que un marine americano viaxou hasta os Emiratos Árabes para roubar colares por valor de máis de 200.000 euros cada un, infiltrarse logo sen deixar rastro no despacho do expresidente Zapatero en Ferraz e agochalos na súa caixa forte para que o atoparan despois alí as autoridades xudiciais españolas. A falta de argumentos legais e éticos é tan severa que agora intentan facernos crer que o seu referente político, lonxe de dar explicacións coherentes ante a xustiza, é a víctima dun complot internacional de película, cando a realidade no mellor dos casos e segundo a versión filtrada polo propio PSOE é que prefire pasar por un defraudador a facenda pública que ocultaba agasallos millonarios ás portas de facer o maior recorte social da historia do noso país. Se esta é a mellor explicación que lle poden dar os cidadáns, cal será a auténtica realidade que se nos está agochando e o que ata fai moi poucos días era o faro da moralidade do Partido Socialista Obreiro Español. Eu creo que xa está ben de tomarlle o pelo aos cidadáns. A única razón para que o señor Zapatero non dea explicacións é que non existen explicacións. Non hai explicación algunha que non fira gravemente a ética
ou a legalidade. Eu o que lle pediría á ministra Morán e aos membros do Consello de Ministros é que eviten estas comedias de mal gusto, que abandonen dunha vez as ocorrencias e as mans negras e que empecen a tratar a cidadanía co respeto e a seriedade que unha democracia madura merece. Este executivo atópase en absoluta quebra técnica, moral e política, e por iso o único camino que lle queda é devolverlle a palabra aos cidadáns co seu voto nas urnas. E por último, con isto sí que xa remato, permítanme enviar unha mensaxe de apoio, de solidaridade, de cariño, de forza aos afectados polas choivas torrenciais que se veñen producindo nas últimas horas na comarca de Valdeorras. Todas as administracións, me consta, están a poñer o mellor de si mesmas para recuperar a normalidade canto antes. Eu fago votos porque iso sexa posible a maior brevidade e estes veciños poidan volver a retomar a normalidade nas súas vidas. Saben que contarán co cariño, co apoio deste grupo parlamentario. Estou seguro que co da Xunta de Galicia e, por suposto, espero e agardo que de todas as administracións implicadas nesa recuperación pronta da normalidade. Pola miña banda, máis nada, poñerme a súa disposición por si consideran oportuna algunha pregunta ou aclaración sobre estes temas ou calquera outro. Mire, sobre as respostas do expresidente, eu creo que sería máis preciso falar das non respostas do expresidente. Eu creo que o señor Zapatero leva moitas semanas respostando con evasivas aos interrogantes que nos facemos todos os españois. E creo que intentou facer exactamente o mismo nun xulgado, obviando que non comparecía diante dun grupo de tertulianos ou dun grupo de afiliados do Partido Socialista. Comparece diante de un xuiz, e o xuiz o que precisa son respostas concretas, as que non ofreceu o señor Zapatero, que volvo a repetir, quere intentar convencernos de que hai unha extraña confabulación en contra dos seus intereses e o que nos ten que explicar, que é ben sinxelo, é como conseguiu 1.300.000 euros en xollas a cambio de que, e o que non nos pode respostar é dicindo ou filtrando agora que isto é un regalo dun xeque da Arabia Saudí, despois de que fai 15 días todos escoitáramos ao seu voceiro decir que non era un regalo de ningunha monarquía saudí. É dicir, que creo que a tomadura de pelo ten que ter un límite en algún momento. E, en cambio, parece que o señor Zapatero non o ten. Eu, de verdade, que agardo que a imputación do señor Zapatero, das súas fillas e da súa secretaria persoal acabe merecendo unha explicación pública, coherente, e por unha vez agradeceríamos sinceira de quen foi o expresidente do Goberno de España. Descoñezo da outra cuestión da que me fala, non teño detalles da nova peza no caso Begoña Gómez, pero en todo caso, supoño que a resposta que podemos esperar do Goberno é estender a sospeita de lawfare, supoño que agora tamén a Xustiza Europea. Nós non o creemos. Nós creemos no traballo dos tribunais e, polo tanto, creemos que hai que respetar a xustiza, que é algo que non está facendo este Goberno. E volvo a repetir, non sei que vai facer o presidente do Goberno, neste caso o actual, pero todos agradeceríamos moito que non nos contestase públicamente con outra carta de presidente enamorado e que se prestase a dar explicacións públicas sobre unha cuestión que leva moito tempo preocupando a opinión pública e que, queira ou non, o presidente vai acabar inexorablemente explicada por unha sentencia xudicial. E temo que, por ahora, non con boas perspectivas para os acusados. Sí, perdón.
bueno, a suma de todos os conceptos, precisamente. Eu quero recordarlles que nos pedíamos unha AP9 en unha serie de condicións. Por exemplo, que o 1% de subida anual acumulativa durante 20 anos que acordou un goberno socialista nas vísperas duns comicios, pero que ocultou hasta despois de que se celebraran eses comicios, que o asuma o Estado. Que se hai unha sentencia europea que di que esas prórrogas que acordaron dous gobernos non se tomaron de acordo coa legislación europea, quen asuma esa responsabilidade sexa o Estado. E eu teño que recordarlle aos desmemoriados membros do Bloque Nacionalista Galego do Partido Socialista de Galicia que no texto que saiu dende Galicia había unha disposición, se non recordo mal, a disposición adicional terceira, que recollía explícitamente que os resultados desa posible sentencia serían asumidos íntegramente polo Estado. E a resposta que se lle deu na redacción do novo texto é a eliminación desa disposición adicional terceira. Simplemente se elimina. E, polo tanto, se sustitúe polo criterio interpretativo de socialistas e nacionalistas. Nos non confiamos no seu criterio interpretativo. Nos confiamos na redacción clara, concreta e concisa que se fixo no Parlamento de Galicia e exiximos que se respete. E cando se van sumando todas esas sucesivas cargas, porque tamén había compromisos sobre determinadas actuacións e obras que se deberían realizar na AP9, que non están feitos, pero que sí foron comprometidos polo Goberno de España. Quen vai pagar todo isto? Porque no texto que se nos trae non se di. E moito nos tememos, coñecendo os antecedentes dos regalos que se nos veñen facendo sucesivamente por parte do Goberno de España, que o que se pretende é que asuman os galegos, e non estamos dispostos. Nós non imos pagar os pufos do Goberno central. Non o imos facer, non o imos aceptar. E se socialistas e nacionalistas galegos asumen esa responsabilidade, son eles os que lle teñen que explicar aos galegos o seu cambio de criterio. O Partido Popular de Galicia está exactamente no mismo texto que estaba cando había un acordo unánime nesta Cámara para conseguir a AP9 e o seu traspaso nas condicións que quería Galicia. Algúna outra cuestión? Nada máis? Pois moitísimas gracias e nos vemos a próxima semana.